Comezamos esta sesión deste segundo día cunha conferencia de Basilio Lourenço sobre a recepción de Heidegger na Galiza democrática, diversidade dun influxo. No plan inicial que construíramos sobre estas xornadas, distinguíamos dous momentos de recepción de Heidegger e do existencialismo, particularmente de Heidegger en Galicia. Nos anos 1950, a partir da editorial Galaxia, unha recepción moi condicionada na miña opinión, polo europeísmo e polas circunstancias especiais que vivía Galicia naquel momento, na posguerra, cando urxía, cando o que estaba no primeiro punto da orde do día dos galeguistas do interior era vencellar os destinos da Galicia democrática con Europa. Aí ten lugar este primeiro encontro ou esta primeira presencia de Heidegger en Galicia, en concreto no ensaísmo galego de posguerra. Distinguíamos tamén un segundo momento de recepción de Heidegger a partir dos anos 60 e 70. Neste segundo momento de recepción de Heidegger se encadraban perfectamente Torres Queiruga, Basilio e outros autores dos que Basilio dará cumprida reseña na súa conferencia. Teño que comezar dicindo que coñezo a Basilio dende hai 40 anos ou 38 anos. Coñecino cando era moi noviño, un rapaz de 18 ou 19 anos, recién expedientado por Todolí Duque na Universidade Laboral de Córdoba. Entón estaba en Vigo, sin poder entrar na universidade, necesitaba unhas clases de lógica matemática e coñecín casualmente a Basilio, que se ofreceu a darme as clases de lógica matemática e a partir de aí fixemos unha amistade que durou até hoxe. Realmente o que me fascinou naquel momento e teño que admitir que me sigue fascinando son dúas cousas. En primeiro lugar, o coñecemento importantísimo que Basilio ten da historia da filosofía, especialmente da filosofía moderna, e, ademais, dos grandes da filosofía moderna. En segundo lugar, o feito de que o seu amor á filosofía sea estrictamente iso, amor non remunerado, polo tanto, amor á filosofía. En terceiro lugar, digamos, o feito da súa independencia intelectual con respecto a todo tipo de modas culturais ou modas académicas. Comezamos unha relación que atravesou moitos momentos, a maioría deles moi productivos. Estivemos xuntos no CIES, do que Basilio foi fundador. O CIES representou naquel momento unha conxunción, unha converxencia de certo marxismo con certo ecoloxismo. No CIES Basilio percibiu in situ, na práctica, o que se chamaba daquela, se siguen chamando, os límites do crecemento, pero tamén nesta práctica concreta, nestas loitas, nestas sesións de traballo teórico, de diseño de alternativas concretas, aquilo que naquel entón se estimaba como un atentado á estrutura ecolóxica de Galicia, que era a autopista, e outros combates máis, o que realmente se dirimía eran dous modelos de desenvolvemento e tal vez dous modelos de civilización. A partir dese momento, xa nese momento, Basilio comeza a interesarse polo concepto de autonomía.
Polo concepto de autonomía no seu sentido máis xeneral, no seu sentido arquitectónico, urbanístico, e no fondo filosófico, porque non é casual que Basilio chegase ao concepto de autonomía se non coñecese a Kant. O concepto de autonomía teorizado por Basilio, escrito en opúsculos, en papéis, en panfletos que andan por aí desperdigados, andan por aí espallados, ten moito que ver con aquilo de darlle sustancia á liberdade. Para Basilio, fundamental non é a liberdade, senón a autonomía personal, autonomía territorial, autonomía política, comunitaria, como fundamento, como terra, como chan, onde poda agromar e no que se poda sustentar e chantar a liberdade individual. Bueno, a partir de aí, pois, seguimos en contacto casi permanentemente, fixemos un colectivo Golpe Vello, no que nos enfrontamos coa temática da crise da civilización. Despois do colectivo Golpe Vello fixemos xa nos anos 80, mediados dos 80, un seminario sobre o ensaio de Heidegger, Wohnen, Bauen, Denken, seminario no que estivemos Basilio, Marcial Gondar, César Portela, Pepe Bar, Xosé Bar, o arquitecto, en fin, continuamos toda unha vida realmente de intenso traballo intelectual, e no caso de Basilio, estrictamente por amor á filosofía. Finalmente, bueno, digo finalmente porque Basilio leva pensando toda a súa vida unha súa cosa, que probablemente sexa autonomía, probablemente sexa esa autonomía que eu me refería antes, despois de dedicar pois, unha vida ao traballo político, ao traballo intelectual, porque se algo caracteriza o modus operandi de Basilio é que non existe unha división clara entre teoría e práctica. Basilio realmente é un revolucionario no mellor dos sentidos da palabra, no máis noble, despois de unha vida de traballo teórico-político, dunha teoría que ao mesmo tempo que teoría quere ser práctica, de unha práctica que é o ollo, que decía Heidegger precisamente, unha práctica que é o ollo da teoría, pois entendendo deste modo a relación teoría-práctica, están empezando a aparecer volumes dunha obra colectiva que se chama O final do infinito, son 9 volumes, dos que até agora apareceron 2. A introdución ao final do infinito e a sumisión das masas. Bueno, quería rematar finalmente dicindo que a máis os valores que atesoura Basilio, os valores intelectuais e personais que atesoura, tamén é de resaltar a súa xenerosidade sementando ideas, regando Galicia de ideas que en outras persoas en fin, que se aproveitan no bo sentido da palabra da xenerosidade de Basilio, que non entende, por outra parte, o traballo intelectual, senón é dun modo ou outro común e comunitario. Con isto deixolle a palabra a Basilio para que nos fale da recepción de Heidegger na Galicia democrática, diversidade dun influxo. Bueno, gracias a Carlos. Menos mal que non fixo outras exageracións que fai en algunhas presentacións, porque xa me presentou moitas veces, cousa que é natural dado a continuidade da nosa relación. Ben, vou entrar en materia. Eu tiña un índice, o do que teño que falar é algo que coñezo de primeira man, por estar eu dun xeito ou de outro en medio. Por iso notades que veño sin papeles, non os necesito. Vou a falar de
en principio, xa que se fala da recepción, dunha segunda recepción de Haider en Galicia, que creo que compre aclarar tres conceptos. Que significa recepción? Que significa en Galicia? Un pouco, desde que punto de vista enfoco isto? Pois ben, que significa recepción, que sería o lóxico desde un punto de vista metodolóxico que explicase ao principio, o vou deixar para o final, porque ás veces é mellor poñer o concepto e logo os exemplos, e outras, poñer primeiro os exemplos, os casos particulares e logo o concepto. O vou deixar para o final. E, polo tanto, tamén que significa recepción en Galicia. Si, comento que vou falar de un pouco, e non é porque ninguén mo encargara, nin da miña propia vida. Non vou a falar de min, pero vou a falar da miña propia vida en canto que vou a falar de persoas coas que tiven sempre unha determinada relación. As persoas unha determinada, máis intensa ou menos intensa, as persoas de que vou falar fundamentalmente de determinados autores, polo orden en que eu vou falar, que non é orden, digamos, cronolóxico da súa incidencia, son Andrés Torres Queiruga, aquí presente, que representa un pouco un enlace entre a temática de onte e a de hoxe en canto, por xeración, pertence a nosa, pero enlaza por unha temática que tocou, o tema da saudade, incluso pola súa amistade persoal con Piñeiro, co que se tratou onte. Vou a falar despois de dúas persoas coas que teño unha relación personal directa ou indirecta. Felipe Martínez Marzoa, compañeiro meu de bacharelato, e de inquedanzas filosófico-políticas, como se chama, coño? De quen vou a falar despois de Marzoa? De Arturo, é verdade. Hai que escribir, de Arturo Leite, a quen apenas trato, pero teño referencias del, e que a conexión é que é un discípulo directo de Marzoa, nun colexio en que Marzoa estaba dando clases, un colexio privado, cando eu conseguín que Marzoa viñera de Madrid para Vigo. Despois vou falar de algo que pode parecer que ten pouca relación coa filosofía, que do grupo CIES, dun grupo, digamos, de intervención teórica e práctica, formado alrededor, en aquel momento, do Colexio de Arquitectos de Galicia, un grupo de carácter interdisciplinar, porque penso que eso forma parte dunha recepción moi auténtica de Haider en Galicia, inda que esa referencia a Haider non sexa inicialmente explícita. Despois vou falar de Carlos Fernández, porque ten continuidade. E, finalmente, vou falar de dúas persoas moi distantes, de unha determinada recepción filosófica de Haider nun autor, nun novelista, Anxo Rei Ballesteros, que escribiu tamén ensaio de tipo filosófico, en que a referencia a Haider penso que é moi importante, a pesar de tamén é importante unha aparente discrepancia, e co pretexto de Rei Ballesteros, que a última cousa sobre a que escribiu foi sobre Rolf Carballo, vou a mencionar a Rolf Carballo, a pesar de que xa se falou del onte, e de que, claro, non pertence a esta digamos, a esta etapa. Tamén facer unha aclaración inicial. Desde logo, o título na Galicia Democrática non significa que sexa exactamente despois da transición. Hai unha diferencia clara entre a temática que expuso Carlos onte e a dos autores a que se me vou referir. E é que unha cousa é o franquismo que viviu Piñeiro, que o franquismo da represión directa, a posguerra inmediata, e outra cousa é o franquismo na que, mozos como a min e como Felipe Martínez Marzoa, pois estábamos facendo cousas como fundando a FUDE, a Federación Universitaria Democrática de Estudiantes, en Madrid, eso Marzoa, e outras cousas máis locais por aquí, e
unha etapa, polo tanto, que ten plena continuidade. É dicir, esta Galicia democrática de que se fala no título comeza nos anos 60. Comeza nos anos 60, pero eu penso que o título é pertinente. Ben, que vou dicir de Torres Queiruga estando el diante e tendo falado onte e, ademais, tendo sido xa mencionado por Carlos na súa exposición, non? Aparentemente nada e, ademais, non son precisamente unha autoridade. Pero estamos falando da recepción de Heidegger e Ramón Rodríguez deixou moi claro que recepción é un concepto moi amplo. É un concepto moi amplio. Non é que acusar a ninguén desto, pero hai que entender que incluso un malentendido é unha recepción. E non o digo por ti, Andrés. Digo simplemente que o concepto de recepción é moi amplio. Andrés Torres Queiruga é fundamentalmente teólogo filosófico, e eso xa implica unha certa conexión con Heidegger que presumía precisamente da súa orixe teolóxica, e unha das frases que formula, por exemplo, na Unterwegssprache de Camiño al habla, de Camino al habla, se traduce en español, nunha entrevista con un profesor xaponés, é que sin a súa orixe teolóxica nunca chegaría a él a pregunta polo pensar, a pregunta polo ser, creo que dice. Pero, engade, orixen é sempre advenimento, é sempre chegar, futuro. Isto indica unha copertencia importante do pensamento de Heidegger, sendo unha persoa afastada, digamos, da vida religiosa institucionalizada, e do religioso, digamos, do teolóxico. A conexión, a medida en que Andrés incorpora ou non o pensamento de Heidegger, non a vou avaliar eu, porque aquí está el e aquí está probablemente varias persoas que coñecen esa obra mellor que a min. O sea, non pretendo entrar neso. Pero si pretendo facer unha conexión, unha relación a unha temática que non é a temática de Andrés, foi moi contidamente, moi prudentemente parte da temática de Heidegger, inda que non central, pero que realmente é importante e que a min certamente interésame máis. É a temática do encontro intercultural, entendendo por isto encontro entre culturas de grandes distancias e culturas desenvolvidas, como pode ser a occidental, a cultura india, non digo hindú, porque India é unha cousa moi complexa, e a cultura chinesa, ou oriental, en canto que esa ten unha subvariante que é a xaponesa. Este encontro intercultural con Heidegger en Heidegger ten importancia. Sabedes que un dos textos que acabo de citar é un diálogo entre un xaponés e un preguntante, que é como el se autodefine. Este xaponés é un discípulo de un aristócrata filósofo xaponés a que Heidegger, que tiña esas manías, chama, sin justificación tal, o conde Kuki. Era un aristócrata, non era exactamente un conde, que é un título que non existe en Xapón, pero el conde Kuki, que é alguén que tratou Heidegger nos anos 20. E nese momento, antes de ter a plaza de Marburgo, penso, a Heidegger lle ofreceron irse de profesor a Xapón. Xapón foi un dos primeiros a lingua xaponesa as que se traduciu a obra de Heidegger, e presumen os xaponeses, outras cousas non, que a maneira que ten Heidegger de falar da nada, onde se entendeu inmediatamente, foi en Xapón. Ben, a cultura oriental ten unha resposta a temática, digamos, do trascendente en xeral, e aquí permítome colocar baixo o título de oriental tres culturas, unha e dúas variantes de outra, como dicen, a India, a chinesa e a xaponesa, teñen a característica
de que en ningunha delas o concepto de Deus aparece. Aparecen, ben, en forma de politeísmo superficial, moitos deuses, non sei se 500.000 salen mencionados nos Vedas, ou aparece unha visión do trascendente como, por exemplo, unha palabra sánscrita, sunyata, como a vaciedade. O discurso taoísta ten certa vaga analoxía con isto. E a cultura xaponesa, inda que é moi autónoma, fíxose como calco a xaponesa, é dicir, como fan tamén cos coches, todo copian, pero todo transforman, non? Da chinesa. Entón, en esta referencia, o concepto de Deus é un concepto que realmente non aparece. Vou contar unha anécdota de un personaxe que en tempos foi moi importante, unha especie de apóstolo do budismo no mundo occidental, que é o Dr. Suzuki. O Dr. Suzuki, na súa exposición divulgadora do budismo para occidentais, afirmaba, a diferencia de outros budistas xaponeses, que son ateos. Unha vez un xornalista asistiu a unha conferencia de Suzuki, coido que era en inglés, pero podía ser en alemán, desde logo el controlaba perfectamente o alemán, e lle preguntou, ou seña, que en resumen, o pensamento de ustedes, os budistas, todo é Deus, pero non hai Deus. E Suzuki, que era unha... entornou os ollos durante un minuto, pensou e logo dixo, non, digamos mellor, todo é Deus. Pero non hai Deus. Ben, Suzuki afirma que a diferencia entre o pensamento de Meister Eckhart e o budismo é puramente terminolóxica. E eu, inda que non o publiquei, teño escrito que, se é así, podemos considerar que o seu suposto ateísmo é só unha forma exagerada, unha forma extrema de formular a teoloxía negativa. Polo tanto, hai aí un nivel de indeterminación, e nese nivel de indeterminación está verdadeiramente situado Heidegger, que nos seus primeiros escritos juveniles tampouco falaba, cando se daba oficialmente por católico convencido, tampouco falaba de Deus, tampouco. Pero si falaba da intimidade do divino. É dicir, non de Deus, pero si da teofanía. E logo deixou de falar absolutamente de Deus, con certa frecuencia aparecen en un sentido pouco claro referencias aos deuses, moi poucas veces aparece no Heidegger posterior a palabra Deus, pero eso queda aí, e el reivindica a súa orixe teolóxica. Ben, e que relación ten isto, independentemente da influencia que tivera en Torres Queiruga, que ao mellor é máis ampla da que el mesmo pensa, ou menos, ou indirecta, etc. Que relación ten isto? Eu penso que Torres Queiruga fixo unha formulación dun texto do que eu fixe unha recensión, un texto importante, para min do máis importante, porque eu non son teólogo, ten que estar claro, desde o meu punto de vista puramente filosófico, como Heidegger, un texto moi importante, e o máis importante dese texto é o título. O título é A revelación de Deus na realización do home. A revelación de Deus na realización do home. Non vou a entrar en disquisicións teolóxicas sobre que si este concepto é en que expón basicamente un concepto de mayéutica que significa que a revelación, é ao estilo socrático, non? Tratando de que o propio suxeito vaya descubrindo as cousas. Eu entendo que esta expresión, a revelación de Deus na realización do home, ten unha converxencia, evoca, hai unha analoxía, non pretendo facer un discurso analítico profundo, sino que a min evócame o concepto de Heidegger, que nunca chegou a expoñer sistemáticamente, de Erainis. Como traducides en español Erainis?
como se dice, acontecemento... Hainis, acontecimento propicio. Acontecimiento propicio. Événement en francés. Non, acontecimiento propicio. Kairós. Que é un ser. problema, manexo moi pouco a literatura, a traducción de Heidegger en español. Bueno, eu digo Hainis, non? É dicir, tamén nese texto que citei con motivo do xaponés, hai unha nota a pé de páxina en que Heidegger di que hoxe en día hai unha presión tal para publicar rapidamente as cousas que a xente lle resultará increíble que o autor manexa nos seus manuscritos este termo desde hai 25 anos. Isto está escrito nos anos 50. Desde hai 25 anos, desde o famoso texto non publicado dos anos 30, da segunda mitade dos anos 30, non? E di que é necesario ser prudente no seu uso porque non é que o concepto sexa difícil de pensar, sino que o difícil é evitar unha tendencia, un hábito, un prexuízo, en definitiva, que tende a interpretar o ser, o Hainis deste o ser, cando en realidad o correcto é ao revés. O ser enténdese desde a súa comparecencia, vamos a dicir, no Hainis. Entón, a idea, eu vexo un paralelismo entre esta maneira de establecer a relación ser e Hainis con outras expresións de Heidegger. Sabedes que Heidegger, unha das súas frases que algúns autores dos que vou falar despois, como Leite, consideraban poética no mal sentido e improcedente, o sea, o home é o comezado poema do ser. Ben, esta idea de que o home é o comezado poema do ser implica, evidentemente, que é un poema comezado, pero non feito, non acabado, en tránsito, chegando, chegando. Non sei se vos sona de Commen de God, que se traduce ao castelán, penso, por el Dios venidero, ¿no? Que é moi etimolóxico, pero me parece incorrecto, porque xuxire venidero está tan vencellado o concepto de futuro como ahora non, despois sí, que a mí me parece que sería mellor, inda que se xa forzar o idioma, decir el Dios llegando, pero aún non llegou. Ben, estos son simplemente evocacións de cousas que a mí me parece que se relacionan e que penso que o contexto correcto para relacionalos, inda que a mellor non sei a opinión de Andrés, que está aquí máis especializado, é, como dixen, o encontro intercultural de gran alcance. Andrés, pola súa formación e polas súas preocupacións, é un teólogo profundo, un teólogo mediador. Eu penso que fundamentalmente mediador de tres cousas, pero a mediación en realidade é única. Entre tres cousas pódense facer tres mediacións bilaterais e unha ternaria, non? Bueno, pois todo iso confúndese. As tres cousas son o discurso da modernidade, dixemos, o pensamento do progreso, no bo sentido, porque eu teño utilizado un sentido bastante negativo, pero vamos, non inclúo a Andrés agora neso. A teoloxía católica e determinadas orientacións da teoloxía protestante. É un mediador en ese sentido. E penso onde el se ubica. A min pareceme máis importante a mediación entre o pensamento occidental e o pensamento oriental, algo ao que Heidegger fixo, non desenvolveu ningunha teoría, pero é sintomático que intentase intervir nunha traducción sin ter idea do chinés do Tao Te Ching e a importancia que lle dá a noción de Tao, que el reivindica que sexa traducido literalmente por camiño e non por logos, razón, e afirma que esta simple palabra, camiño, di o máis esencial
do que queren decir, se as entendemos, as nosas palabras de espírito, logos, razón e non sei cantas máis. Ben, ese penso que é o lugar deste encontro de máis trascendencia. E ten moito que ver con unha sensibilidade que en Heidegger está clara, inda que nunca desenvolveu eso. Ben, e limítome a iso porque só quero deixar unhas pinceladas temáticas, como vedes, conflitivas. Paso agora, entón, a Felipe Martínez Marzoa. Felipe Martínez Marzoa é, sin ningún tipo de malentendido, un caso claro de outro tipo de recepción de Heidegger en Galicia, polo menos accidentalmente. A súa recepción de Heidegger sucedeu en Galicia, sucedeu exactamente en Vigo e máis exactamente nos peiraos de Vigo, paseando comigo polos peiraos de Vigo. O sea que é unha recepción que sucedeu físicamente, polo menos, en Galicia. Logo podemos dicir, é unha accidental, que sucede aí ou non, pero sucedeu así. Ben, e non ten nada que ver nin con galeguismo, nin con Piñeiro, nin co feito de que nese momento sabíamos de que había unha traducción dun opúsculo de Heidegger, da esencia da verdade, non ten nada que ver con eso, e ademais é unha recepción absolutamente juvenil, virxen, e podemos afirmar que Felipe entrou na filosofía a través directamente de Heidegger. O primeiro texto filosófico dun autor que leu foron non un, sino dous. A crítica da razón pura e Kant e digo en castellano porque estaba en castellano, Kant e el problema de la metafísica, lendos en paralelo os dous. Polo tanto, a súa entrada é completamente juvenil, ten 18 anos, non está condicionado por tal, e, polo tanto, el, desde ese momento e en todo momento, pretende ser un puro heideggeriano. Habrá quen discrepe desto, pero claro, é que recepcións de Heidegger hai moitas, pero desde logo é o que pretende ser. Nese momento en que, inda que non estamos, excepto durante 3 meses, paseando polos peiraos de Vigo, non estamos xuntos, mantemos, sin embargo, estando en Suiza, el en Madrid, logo eu xa en Vigo, el en Madrid, un intercambio epistolar permanente, no cal van surdindo toda unha serie de temas e problemas. E isto vou non dicir porque xa está publicado. Un dos problemas que máis rápido capta Marzoa, en ese momento pode ter 19 anos, ou mellor non sei en que mes naceu, un ano máis novo que ven, 19 recén cumplidos ou 18, e acaba de ler a Kant e a Heidegger. Ese é o seu bautismo filosófico. Plantea a seguinte cuestión. Eu falara de que non hai que confundir en absoluto o tema do esquecemento do ser, de olvido del ser, cos temas, digamos, unha linguaxe que ele non usa, estructurais de ser e tempo, porque, claro, en ser e tempo se fai unha analítica existencial, pero como tal é válida para todo home en todo momento, mentras que o concepto de esquecemento do ser é un concepto histórico que se refire a unha cultura ou a un proceso cultural propio que Heidegger considera unitario, outros pensamos que non é así, que iso é máis complexo, pero en todo caso a continuidade entre a Grecia arcaica, a Grecia na que nace a filosofía, o helenismo e a cultura occidental é evidente, non? É indiscutible. E dentro dese contexto que hai tal, isto ten Heidegger moi claro, que hai tal cousa como filosofía, tal cousa como a cuestión do ser e, por tanto, tal cousa como o esquecemento do ser e a posibilidade de superar ese esquecemento, que sería o mesmo, na terminoloxía que non está en Ser e Tempo, pero pouco despois a introduce, de superar a metafísica. Terminoloxía que logo tamén superou el, pero bueno, eso non ten importancia. E claro, entre esta dimensión estructural de Ser e Tempo, que é un texto trascendental, é dicir, ao dicir trascendental, quero evidentemente reivindicar a Kant, pero moito máis próximo a Heidegger, a Husserl,
que tamén fala dunha visión trascendental. E trascendental significa dúas cousas, unha consciente e outra non tan consciente ou quizá inconsciente. Unha é, hai unha estructura a priori da realidade e esa estructura é o que vai captar o pensamento, que por iso é trascendental. O trascendental é a estructura a priori que vai ser captada da realidade. Pero hai outra dimensión inconsciente, o inconsciente, o suposto, é moi importante en Heidegger, inda que lle chame preferentemente esquecemento, olvido, e é que esa estrutura trascendental é descriptible nun discurso finito. En Kant, que é o que introduce a expresión, ese discurso finito do cognitivo son o espazo, o tempo e as categorías. E con eso funciona todo. Logo é a cuestión de si ten entidade propia ou é a descoñecida raíz común que dixo Marzoa, a imaginación, pero sae describir mellor o sistema, pero que o sistema é conceptualmente finito, acabado, iso é moi importante en Kant. E inda que ese sistema non é o sistema da filosofía, porque a filosofía divídese en dous niveis, o nivel da liberdade, que se trata na crítica da razón práctica, e o nivel cognitivo, que se trata na crítica da razón pura, e logo, por ósmosis, por cruce, xeran un terceiro nivel, posteriormente, que é da crítica do xuízo. O que está claro é que todas as estruturas binarias ou ternarias en Heidegger, en Kant, teñen a característica de ter claro que o discurso ten que ser finito, é dicir, é posible constituir tal. En Husserl isto xa non está tan claro, pero algo deso queda aí. En Ser e Tempo non se plantea o problema e por iso Ser e Tempo é un proxecto fracasado como proxecto, digamos, editorial, como proxecto de texto, pero ao mellor é un proxecto non fracasado a outro nivel, visto a outro nivel, sino radicalizado. Pero esta dimensión, o que é indubidable, é que en Heidegger, en Ser e Tempo, e tamén despois, hai unha dimensión estructural. E logo aparece máis claramente, en Ser e Tempo tamén está, xa se introduce o concepto de destrucción, hai unha dimensión histórica. Vale? Pois ben, estas dúas cousas normalmente consideranse incompatibles, en todo caso, adoitan selo. O que estaba, o que me sinalou Marzoa nunha carta é que a dimensión estrutural de Ser e Tempo, con conceptos como Eigentlichkeit, que é unha posibilidade estrictamente individual e pouco probable en cada individuo, e a cuestión de superación da metafísica, superación do esquecemento do ser, aí hai como un desaxuste. E eu dicira, era o que me recordaba nesa carta, non me acordo eu, pero el o dicía, que había que separalos, polo tanto, como son dúas cousas, dous niveis completamente distintos. Pero, decía Marzoa, a hora decátome, doume conta, de que non se poden separar tan enérxicamente. Polo tanto, ten que haber, e me dicía que pensaba eu deso, a verdad colleume así, desprevenido, dicen un montón de tonterías nunha carta moi longa, pero estou seguro de que nada interesante. O sea, deixoume descolocado, o sea, o problema está. Ben, a partir de aí, Marzoa topa unha solución a ese problema. E a miña interpretación é que Marzoa atopa unha solución escollendo por un dos lados. Elimina o histórico, o convierte en estructural. É dicir, o convierte nun proceso necesario. El fala de Grecia como o gume da navalla, el filo da navaja, o gume da navalla nun movimento que vai necesariamente dun mundo arcaico que está presente en Grecia, pero Grecia xa é outra cousa, o mundo da polis, da democracia, da ágora, que para Marzoa e para min é un concepto ontolóxico, é o valeiro concreto, o valeiro no que se produce o encontro. O mundo da ágora xa non é o mundo arcaico, xa non é o mundo da comunidade. É a través dun fenómeno de transición que é o helenismo, dentro do helenismo dun fenómeno de transición que é o cristianismo,
xurde a sociedade moderna, que é a sociedade que se caracteriza polo feito de estar dominado polo tempo lineal, o tempo do que falou Heidegger cando dixo que a característica do tempo, tal como o elaboramos a posteriori, non o tempo da experiencia inmediata, é que sempre é divisible. Todo o tempo que teña un tramo se pode dividir en tramos e así podemos chegar a conseguir que haxa un tempo para calquera cousa, por pequeno que sexa ese tempo. Ben, o tempo lineal, o tempo do baleiro, o tempo do un todo índice diferenciado é para Marzoa a esencia da modernidade, pero é tamén o resultado dun proceso necesario, o cal penso que non cadra moi ben coa clara vivencia que Martin Heidegger tiña da continxencia histórica e que era o que o enfrentaba a Hegel xa nos seus escritos de mocedade e se repite ese enfrontamento a Hegel case que ao final de Ser e Tempo e se repite ese enfrentamento a Hegel na conferencia Zeit und Sein, o sea, invertíndolle o título que era o título do que non chegou a facer en Ser e Tempo. É dicir, a oposición a Hegel a vivencia da continxencia de que o desenvolvemento ten algo de divino, algo de trascendente, pero no sentido de que é unha oportunidade ofrecida, unha posibilidade, pero non un desenvolvemento necesario. É dicir, a historia non é a caída do espírito no tempo, como pensaba Hegel. A historia é, basicamente, a oportunidade. Eso xa está no escrito sobre Duns Scoto. Non está falando de Duns Scoto, pero está logo na conclusión que escribiu posteriormente para publicalo e que non formaba parte da tese doutoral, da tese de habilitación. É dicir, hai aí unha separación. Marzoa estructuraliza a Heidegger. E como estructuraliza? E, sin embargo, Heidegger era a súa maneira, un revolucionario a largo prazo, un revolucionario sen programa, un revolucionario sin seguridade de que isto iba a triunfar, pero un revolucionario. E Marzoa, como a min, como a maioría dos mozos con certas inquedanzas naquele momento, tamén éramos revolucionarios, algunha saída ten que atopar, e esa saída atopa en Carlos Marx. Os escritos de Marzoa, publicados en galego sobre Marx, nos anos 70, hai que ubicalos exactamente na recepción de Heidegger en Galicia. En ese caso, non só porque Marzoa é galego, ao mellor a seu pesar, e porque en ese momento estaba aquí, sino porque se publican en galego, non por outra cousa, porque o contido non ten nada que ver con temas diferenciais, etc. Eso sí que está claro no seu discurso. Forman parte da recepción de Heidegger en Galicia. A lectura de Marzoa, que Marzoa fai de Marx, é unha lectura, penso que con certo fundamento, con un exceso de exageración, con un exceso de esquematismo que é propio del, pero é unha lectura que non está condicionada nin sequera pola percepción que Marzoa ten de Hegel, inda que establece unha proximidade moi grande entre Hegel e Marx, cousa que en eso Heidegger estaría de acordo. A lectura é que a revolución, como é a cancelación da sociedade moderna, a modernidade ten unhas características e esas características son insuperables, pero podemos acadar un certo distanciamento. Ese distanciamento non tomalo coa ingenuidade da burguesía. Eso é a revolución. A revolución é esencialmente unha toma de conciencia. A revolución cancela o sistema capitalista non porque estableza unha sociedade máis xusta, sino porque establece esencialmente o que tería que ser o discurso de Hegel, pero non o foi por outras razóns. Establece a chegada do espírito a sí mesmo como civilización autoconsciente en que, sendo autoconsciente e consciente da propia natureza que é o seu soporte, esa civilización, non o profesor de metafísica da Facultade de Berlín, esa civilización autoconsciente é a realización da unión de suxeito e obxecto. Ese é o verdadeiro un todo final, a civilización. Isto é a interpretación
do concepto de chegada do espírito a si mesmo de Hegel, implícita, non digo explícita, pero implícita en Marx, e a Marzoa lle sirve para facer unha especie de cancelación distanciada do que é a modernidade, sin falar propiamente de superación da metafísica, que é un concepto que, por razóns de malentendidos terminolóxicos, Heidegger tamén considerou que compría superar, pero eu penso que no caso de Marzoa sucede porque el realmente está moi profundamente identificado co pensamento de Heidegger en certa dimensión, pero este choque que experimentamos moitos o resolveu por unha vía, en certo sentido, rápida. E non falo máis porque por unha vía rápida. Pola vía rápida de hai un choque entre o estructural e o histórico. Pois moi simplemente, estructuralizamos o histórico. Esa está. O cal é realmente volver a Hegel. E como é volver a Hegel, éramos moi revolucionarios en aquel momento, facilita a asunción de Marx. Facilita a asunción de Marx de tal maneira que Felipe, no anos 67 aproximadamente, cando se acabou a iniciativa de Cornelius Castoriadis desapareceu a revista Socialismo ou Barbarie, Socialismo ou Barbarie, el recolle todos os números desde o ano 49, cando estos trotskistas se separaron da Cuarta Internacional, hasta o último que se publica e os convierte na base dun seminario do partido que el contribuirá a fundar, o Partido Comunista Marxista-Leninista. E nese momento, polo tanto, Marzoa ten perfectamente claro que é un transmarxista, que ten unha procedencia marxista, pero Marx está superado porque nos últimos textos de Castoriadis a xente de Socialismo Barbarie empezou superando o trotskismo, pero acabou superando o marxismo. E iso o tiña claro nese momento Marzoa. No ano 68 tiña claro. Pouco despois aparece como militante, como pretende ser o maestro teórico da Liga Comunista, é dicir, dos trotskistas de Galicia, e é nesa época en que recupera, e en vez de dicir que hai que superar a Marx, dá unha interpretación ontolóxica de Marx. Ese pretende ser un ortodoxo marxiano, non marxista, que iso xa é outra cousa. É dicir, pero o cerne desta postura de Marzoa é o seu estructuralismo, e ese estructuralismo é a manifestación de que o concepto de superación da metafísica como proceso histórico que algún día verán os nosos netos, non o podía admitir porque chocaba co estructuralismo que é verdad que está en ser tempo. Ben, acabei con Marzoa, teño un pouco tempo, e agora menciono ao seu discípulo Arturo Leite. Arturo Leite tamén publicou cousas en galego, inda que non domina o seu uso como Marzoa así. É o libro máis importante que ten sobre Heidegger, para min un dos mellores libros que hai, que recomendei en un comentario crítico, e co título simplemente de Heidegger está de novo en español, que como escribiu el sempre. Arturo Leite é herdeiro do estructuralismo de Marzoa. Non vou a entrar en disquisicións máis tal, porque simplemente ubicar cal é a forma de recepción, non entrar en contidos, é herdeiro do estructuralismo de Marzoa. Tamén Arturo Leite estructuraliza o discurso de Marzoa, e eu teñome atrevido a dicir que o estructuraliza de tal maneira, é tan pouco aberto á posibilidade dun cambio civilizatorio, ainda que sexa impreciso a longo prazo, que o que fixo foi unha especie de budismo occidental. Esa é a lectura que fago a Arturo Leite, e a pesar deso recomendo o libro como boísimo. Porque Arturo hereda o estructuralismo de Marzoa, pero non a saída lateral que Marzoa atopa a través de Carlos Marx. Esa non pertence á nosa xeración revolucionaria e non ten esa necesidade e, polo tanto, o discurso de Leite
penso que é unha boa lectura de Heidegger, profunda, estou de acordo con el, en que separar un primer Heidegger dun segundo é improcedente. Si é certo, e iso tamén o ten claro, que hai unha evolución, que hai unha constante persecución de algo, que son camiños, que é un camiño que se vai facendo andar e que se invita a outros que o anden, é un Holzweg. Pero, en definitiva, ten este custo, posto que a solución á pregunta como ten sentido a superación do esquecemento do ser se, de algún xeito, ese esquecemento é a unha Eigentlichkeit de ser e tempo, e ese é o estado normal, digamos, do home, e só excepcionalmente pode ter acceso a Eigentlichkeit. Eso é a raíz do problema e ubícanse os dous claramente en unha solución de tipo estructuralista contraria, polo tanto, ao que Heidegger ten de inda que críptico, carente de programa, etc., de revolucionario en sentido profundo. Marzoa introduce o revolucionario por outra vía, xa lateral, e Arturo simplemente prescinde disso. Ben. Paso agora ao fenómeno, xa levamos pouco tempo, ao fenómeno do CIES, que é un fenómeno completamente diferente. O CIES, Círculo de Información e Estudos Sociais, é unha organización de técnicos e intelectuais que se xuntan de arquitectos, de enxeñeiros de camiños, de profesores, algún economista, ainda que logo tuvo pouca participación, que se xuntan en torno a determinadas loitas que surden na Galicia daquel tempo, de carácter ecolóxico, de carácter, digamos, comunitario, e se convierte no artellamento dunha rede de asociacións de veciños, de movementos, pero ao mesmo tempo hai unha teorización. Que ten que ver o CIES con Heidegger? En aquel momento absolutamente nada. Eu estaba ali, eu era un heideggeriano convencido, pero incluso a maioría dos que eran moi amigos, como César Portela e Pepe Bar, que non tiñan lido unha palabra de Heidegger, pero tiñan referencias miñas, os demais non tiñan idea de que eu tivera algo que ver con Heidegger, en absoluto. Eu pensaba en un marxista revolucionario, un ex-marxista, un radical, un marxista radicalizado, pero de Heidegger non tiñan ni... E, entón, a miña presencia aí non tuvo a menor incidencia na recepción de Heidegger. Aí non hai recepción no sentido de tal, sino que o que hai é unha conversencia. O discurso non só da autonomía, sino o discurso do territorio, o discurso da pequena escala, o discurso da comunidade, conecta con determinados temas de Heidegger que, quizá, onde mellor están representados, por suposto, desde logo non en Ser e Tempo, e en Bauen von Denken, non? E entón, en ese sentido, hai unha certa recepción. Recepción que se explicita posteriormente nese seminario que xa mencionou Carlos, que ademais foi iniciativa del, en que se discute este ensaio de Heidegger traducido ao galego, nunha traducción moi pouco editorial, é dicir, unha traducción, cando unha palabra non ten traducción, pois o que puxemos foron as 7 ou 8 palabras posibles para que, como éramos 4, a xente máis ou menos se fose situando no intraducible. Ben, vou a citar só dous conceptos, un mesmo é o da autonomía, que é un concepto que non aparece como tal en Heidegger, non é a súa linguaxe, pero que realmente sintoniza moito con el, e outro é simplemente unha metáfora. Unha metáfora na que vou simplemente a mencionar, a apoiarme en Marzoa. Marzoa, penso que na historia da filosofía, non? A metáfora da agora, é dicir, a cita de Herodoto. É da historia da filosofía ou en outro sitio? Creo que... Ou é do libro de... Político, un libro colectivo. Sí, é verdad, sí. É un libro colectivo, sí. Ben, Marzoa conta a historia de que conta Herodoto, de que en determinado momento o rei Ciro dos persas di que en nada teño que ter en conta un pobo
do cal é característico que o centro das súas cidades está constituído por un espacio baleiro ao cal acuden todos, coa intención, baixo xuramento, de enganarse uns aos outros. Heródoto mesmo explica que ese espacio baleiro é a ágora e que o engañarse uns aos outros é o comprar e vender, que é o que máis se facía na ágora, a parte de política que non estaban nada separadas. Ben, Marzoa lle dá verdadeira importancia ao concepto de ágora porque precisamente é un espacio baleiro, un espacio de encontro. Ten unha dimensión ontolóxica, non é o ser, pero é un espacio de patencia do ser, xustamente como baleiro, como a posibilidade. Pois ben, no CIES tiñamos moi claro o proxecto de autonomía e a necesidade de promover incluso unha autonomía de moi pequena escala, parroquial, etc., pero tamén que esa autonomía tiña que organizarse federativamente en autonomías comarcais, e nacionais, e continentais, e mundiais, e interplanetarias, se é que realmente existisen extraterrestres. É dicir, non era unha cousa fechada, sino unha cousa estructurada en niveis, porque, inda que a distinción clara en niveis pode ser un tanto artificiosa con respecto á realidade, ten a ventaxa de que fai que o home saiba en todo momento onde está. E entón, esa artificialidade, como a artificialidade, por exemplo, do deseño da cidade en base á típica cuadrícula, inda que é unha imposición xeométrica, conceptual, produce transparencia. E iso é o importante. Pois ben, a frase en que condensamos, digamos, a recepción de Heidegger a través do concepto de ágora é que nos tiñamos moi claros os conceptos de autonomía, pero tamén que as distintas autonomías dunha periferia tiñan que concentrarse nun centro, que era esencial que ese centro fose algo baleiro. Por exemplo, nos dicíamos que as verdadeiras capitais, as boas, non son as que Toynbee consideraba cidades en marcha triunfantes, sino as baleiras, as que só teñen aquela función para que a xente se encontre. Defendimos a capitalidade de Santiago, pero dun Santiago que non é o que hoxe é, e que non era en aquel momento o que hoxe é, e o resumimos todo nunha frase. O centro, o que nós entendemos o centro, ten que ser a feira da perifeira, é dicir, a ágora. O centro é a ágora. Este discurso é un discurso con unha profunda conexión con Heidegger, que logo se explicitou nese seminario que xa mencionou Carlos, que foi temático sobre un texto que dera orixen a unha corrente arquitectónica chamado regionalismo crítico por un tal Kenneth Frank, que logo non tivo maior trascendencia. Ben, si le quita o reloj, que fai ruido, quita o... que fai ruido. Ben, entón, xa falei de todos esos casos, e agora vou a mencionar simplemente digamos, a recepción de Carlos Fernández e logo de Anxo Rei Ballesteros. Carlos Fernández, como acaba de contar, conectou con Heidegger un pouco a través miña, inda que daquela era un rapaz moi lido, por exemplo, coñecía ben a Marcuse, que non é Heidegger, pero é un discípulo de Heidegger, tiña un abano moi amplo de lecturas, máis que filosóficas puras de carácter, digamos, sociocultural, temáticas, coñecía a psicanálise, xa, con 18 anos que tiñas, non? Coñecía a psicoanálisis, coñecía a Freud, coñecía... A mellor xa coñecías tamén a Bisbang, ou ainda non? De oídas, non? Sí, de oídas, me das vos tamén, ben. É dicir, tiña unhas lecturas moi amplias e entrou, leu rapidamente a Heidegger, polo tanto, non é un contacto tan limpo e tan directo, tan inmediato como foi o de Marzoa e o meu, tamén coa mesma idade, pero entrou en contacto con Heidegger dunha forma importante. E axudoume moito, a min, a incorporar temáticas que penso que teñen moita relación con Heidegger, pero que Heidegger non toca, como é a cuestión intercultural e a posibilidade... Sí. É a posibilidade de que o discurso histórico de Heidegger, falando da modernidade, faga un descenso á realidade concreta que Heidegger era,
non por razóns de principio, pero quizá por razóns caracteriais contrario a elas, que era o contacto ca socioloxía, non? Isto é unha das cousas que lle reprocha Habermas, e ten toda a razón, é dicir, a dimensión sociolóxica que está implícita, incluso en Ser e Tempo, e, por suposto, en a época da imaxe do mundo, e en todo o pensamento de Heidegger, Heidegger mesmo a evita, non? Inda que de todos xeitos foi moi consciente de as conexións entre certas realidades e tal. Contase del que cando Adorno, por exemplo, estaba moi cabreado porque lle fixeran unha escena cos estudiantes do 68, Heidegger, en cambio, estaba bastante entusiasmado, nese momento estaba moi lonxe da universidade, pero aos que lle falaban, lle informaban daquelas cousas, de que o líder teórico daquelo era o seu discípulo Marcuse, etc., lle fixo unha vez unha pregunta. Vamos a ver, todo isto está moi ben, porque daquela xa estaba o concepto da crítica ao consumismo no discurso dos 68istas. Algúns, polo menos, tiñamos ese discurso, pero esta crítica ao consumismo é capaz de captar que o consumo é hoxe o modo de ser doente. É dicir, se o modo de ser doente, o tema tan abstracto e ontolóxico de Heidegger, pode concretarse en un fenómeno como o consumo, é que, evidentemente, ten esa cousa tan abstracta ou tan xeral, ten unha enorme capacidade de descender, de convertirse, como se di en sánscrito, en avatara, en realización. Pero Heidegger non tratou eso, e Carlos Fernández axudoume a desenvolver esta dimensión respecto á temática da cultura, do sociolóxico e tamén do encontro intercultural, que sigo insistindo en que polas condicións do mundo en que vivimos é realmente algo moi importante. Ben, e falo só agora moi esquematicamente de Anxo Rei Ballesteros e a súa conexión con Rolf Carballo, e con Heidegger, claro, que se manifesta nun libro que saíu cando xa Anxo estaba morto e que fixeron a medias Carlos Fernández Ciel. O libro titúlase Urda e Mundo e basicamente céntrase no desenvolvemento do concepto de urda materna, de urdimbre afectiva, de Rolf Carballo. Anxo Rei Ballesteros insiste en certas cousas que realmente en Rolf Carballo só están insinuadas, pero están moi claramente. E lle dá unha nova terminoloxía. Rolf Carballo di claramente, no desenvolvemento do concepto de urdimbre afectiva, que na relación da nai co fillo recén nacido, co fillo que aínda non se diferenciou como suxeto, que aínda non separou nai de eu, de outros e de mundo, nesa situación, a nai revive, por así decir, a súa propia urda materna e, polo tanto, hai unha continuidade. E Anxo fai unha forma de levar as cousas da que Rolf Carballo non foi capaz, e é distinguir, isto moi heideggeriano, o nivel óntico do ontolóxico, e di explícitamente. A nai é no tempo sucesivo, é dicir, ónticamente anterior ao fillo, é a súa causa, as súas causas, pero ontolóxicamente chega a dicir que son irmáns, que son coetáneos, por esa revivencia. Entón, hai unha visión do tempo completamente distinta da do tempo lineal, na que ten verdadeira importancia a maneira que ten de ver Rolf Carballo o proceso de xestación do individuo, do eu, digamos, da consciencia en términos psicoanalíticos, é unha visión, en definitiva, da relación entre o consciente e o inconsciente, que Rolf Carballo, que é moi construtivo, pretende que sexa moi psicoanalítica e, inda que cita outros autores, como Winnicott, é dicir, xa correntes con unha certa distanciamento respecto a Freud, pretende reivindicar a Freud. Eu, sinceramente, estou convencido de que
aí está equivocado. Rolf Carballo é moito menos freudiano do que el cree, o mesmo que lle pasa a Marcuse. O que pasa é que hai xente que tende a estas ortodoxias. Outro exemplo que puxen é Marzoa, que é moito menos marxiano do que el cree, pero bueno, son maneiras de expresarse. O importante é que a maneira de ver a relación entre o consciente e o inconsciente de Rolf Carballo, que salienta, que destaca Anxo Rei Ballesteros neste texto, a través da simultaneidade ontolóxica, da contemporaneidade ontolóxica entre a nai e o fillo, reivindicando explícitamente esta terminoloxía, óntico unha cousa, aí é o tempo, pero recorda textos moi concretos de Ser e Tempo. En Ser e Tempo, Heidegger, como lle maticei onte a Andrés, fala durante un montón de páxinas da morte, e isto foi unha das cousas que máis chamou a atención, e deu orixen, ademais, a lecturas románticas, radicales, pesimistas, do discurso só analítico de Heidegger. Pero eu entendo, en contra a opinión do seu discípulo Gadamer, que, por outro lado, é un filósofo a outro nivel, é dicir, Gadamer non cheira ontolóxico, isto así de simple, é a expresión da radicalidade ontolóxica de Ser e Tempo. A morte é tan importante non porque teñamos que estar pensando nela, non porque tal, senón simplemente porque a expresión máis clara e concretada de que a posibilidade é máis alta e superior á efectividade, porque hai a posibilidade máis radical e a posibilidade que é imposible que chegue a ser efectiva. Ben, a isto lle dedica moito tempo porque é un tema conflitivo, porque o relaciona cas súas orixes teolóxicas, porque se relaciona co feito de que ese momento está en íntimo, cando escribe, ainda non está en Friburgo, está en Marburgo cando empeza, ainda que o escriba parte na famosa cabana, é íntimo amigo de Bullmann, que está moi en contacto ca teoloxía protestante e, polo tanto, a relación de negatividade, pecado, etc., son cousas que lle preocupan nese momento e fala moito da morte. Ao nacemento, adícalle só un párrafo, pero di clara explícitamente que o nacemento ontolóxicamente está no mesmo nivel que a morte, que é ese nivel ontolóxico en que a posibilidade é superior á efectividade. Se a morte é o futuro que nunca será presente, o nacemento é o pasado que nunca será presente. Pois ben, ese concepto de pasado que nunca foi presente, que é pasado estructural, que, de algún xeito, a eternidade de Spinoza, ese concepto o desenvolve apoiándose en Rolf Carballo e sacándolle punta Anxo Rei Ballesteros, que penso que é un autor importante, inda que totalmente marxinal. Bueno, e con isto só me queda, porque me comprometera a facelo, a mención do tema de que se entende por recepción de Heidegger en Galicia. Pois, despois do que dixen, e sobre todo despois do que dixo da recepción de Heidegger en Europa onte Ramón Rodríguez, está claro que recepción non implica ningún tipo de compromiso dos con outros. O feito de que Marzoa recibise a Heidegger moi explícitamente no Brand de 1962 nos Peiraos de Vigo non significa que teña nada que ver con Ramón Piñeiro, nin con Andrés Torres Queiruga, nin despois co CIES, nin despois, unha vez que deixamos de relacionarnos conmigo, nin con Carlos Fernández, nada, simplemente que eso sucedeu en Galicia e non lle hai que dar máis trascendencia, e se alguén lle dá é que está, digamos, fora da realidade, ninguén lle deu máis trascendencia que eso, non? Eso é o que quería matizar respecto ao concepto de recepción de Heidegger en Galicia, nada máis. Bueno, Jorge. Pareceme moi interesante todo o que expós, pero selecciono un problema central que formulaches con respecto a Marzoa. Ti pensas que Marzoa resolve mal unha cuestión prácticamente dilemática
no estudio da obra de Heidegger, que é esa contraposición entre o análise estrutural que pode atoparse en Ser e Tempo, nunha determinada lectura de Ser e Tempo, e o esquecemento do ser, que sería o desenvolvimento da crítica á metafísica do Heidegger posterior. Donde aí sí se atoparía unha historicidade que Marzoa, pois, sencillamente obvia, pois se mantén na idea estrutural que logo el pois se enriquece ou combina cos análises, as análises marxianas. Ben, isto recordo que precisamente nunha vez que estás ti o discutimos con Marzoa, esta visión atemporal da historia, no fondo, pero que quería plantear era o seguinte: eu penso que eso é heideggeriano, é profundamente heideggeriano. É unha crítica coñecida, entre outros Adorno, no seu momento fixo, de que hai unha mala temporalidade xa no mesmo Ser e Tempo, a pesar de que nesa segunda parte pretende abordar todo isto, hai unha mala historicidade en o que é toda a súa visión da historia do esquecemento do ser. Esa mala historicidade que é unha historicidade hegeliana, onde ao final está xa in nuce no principio, no orixen. E penso que Marzoa é nesto, eu coido que fatalmente, lamentablemente, nese punto, é o punto menos marxiano, efectivamente, de Marzoa. Creo que é moi heideggeriano, porque o seu é unha mala historicidade. En realidad, Marzoa ve na polis, tú recordabas a cita de Herodoto, ve xa na polis, aí todas as condicións que dun modo ou outro, casi teleolóxicamente, nos levarán á República Democrática. Está aí xa enunciada. Entón, penso que, en realidad, aí hai quizá unha escolástica heideggeriana coa que Marzoa non logrou romper. E que, sin embargo, outros vinculados ao marxismo claramente o denunciaron desde o principio. Unha concepción do tempo e da historia que non é profundamente histórica. Ben, eu penso... Bueno, yo contesto, porque penso que vai ser rápido. Eu estou en completo desacordo sobre as procedencias. A actitude de Marzoa está clara, confirmaches o que eu dixen. Pero a afirmar que eso procede de Heidegger, en absoluto. Heidegger, antes de ser Heidegger, é dicir, cando ainda era o fillo do sacristán, escribiu aquel... explicita a súa oposición a Hegel e vese claramente nos textos da conclusión do escrito de Duns Scott que el fala, por exemplo, de que en ese momento fala da vivencia, da intimidade do divino. Xa mencionei antes, facendo referencia a Andrés, que nunca fala de Deus, pero fala da intimidade do divino. E fala do espírito de un espírito que é espírito histórico, é dicir, el reivindica a historia e considera a Hegel como un exemplo do pensador máis profundo e tal. Pero o seu enfrontamento a Hegel, xa nese momento, é que a súa concepción da historicidade é esencialmente contingente. E iso sigue así. Heidegger está aberto á posibilidade, que ve moi difícil, etc., de superación da metafísica, pero que nunca dixo e que esa superación era fatalmente necesaria. Todo o contrario, máis ben é moi difícil. A expresión o home é comezado o poema do ser fai referencia a unha necesidade de acabar ese poema, pero non a necesidade no sentido de necesitamos, pero non é tal. Eso é clarísimo, é dicir, o discurso de Heidegger é absolutamente antinecesitarista. Absolutamente antinecesitarista.
E Marzoa non é que sexa necesitarista, sino que o problema é que si é estructural. Si é estructural. Ademais, vai un pouco co seu carácter, si é estructural, por iso. Pero a procedencia non tes fundamento. O sea, Heidegger, nin siquiera en Ser e Tempo, o concepto de historicidade que manexa é, como concepto de mortalidade, son conceptos ontolóxicos que significa o carácter inacabado do home, esencialmente inacabado, tanto como individuo como colectividade. E, polo tanto, posto que é inacabado, está abocado a tratar de acabarse, ainda que nunca poderá acabarse, entón é histórico, pero non hai aí ningunha idea da línea de necesidade. E máis, un tema que non me gustaría que saíra ahora, porque é perder o tempo, o tema do nazismo de Heidegger. Cando Heidegger lle di en Roma a Karl Löwit que en Ser e Tempo está a raíz da súa adhesión ao nazismo, é verdad, pero no discurso da historicidade de Ser e Tempo. E o discurso da historicidade de Ser e Tempo non ten absolutamente nada de nazi, nin de outra cousa, nin de comunista, pero que sí ten o discurso da historicidade de Ser e Tempo claramente, en contra da lectura que logo foi Marzoa, é a consciencia da continxencia histórica. E iso era un dos aspectos en que, ainda que sexa por razóns negativas, Heidegger coincide co nazismo, porque o nazismo era unha conciencia de continxencia. O nazismo non se opoñía ao comunismo dicindo vos vedes que o futuro camiña necesariamente cara alá, pero nós vemos que camiña necesariamente. Nada deso, en absoluto. O nazismo é a ver si somos quen, de construir incluso contra a historia. Esa vivencia da continxencia histórica de que o mundo, o sea, de que esencialmente Hegel estaba equivocado, entón, según isto, nese sentido, Marx, por outro lado, Marzoa reivindica o concepto de Rosa Luxemburg de socialismo ou barbarie como expresión de que tamén para Marx o socialismo en canto feito consciente non pode ser necesario, é dicir, aí se sitúa. Pero está clarísimo que o esencial da vivencia da historia en todo momento de Heidegger é a continxencia. E Marzoa non a nega, porque dicen que por unha vía lateral topa esa actitude revolucionaria que Heidegger, por estructuralizalo, non lle dá, que é a vía de Marx. Pero tamén aí Marzoa, eso sí, ainda que ten unha visión de un proceso, unha liña de avance necesario, pero o último paso, a revolución, é dicir, o socialismo, é dicir, a total transparencia da sociedade e da civilización, que inclúe a mesma transparencia da natureza, ese paso, en canto paso á consciencia, non é necesario. Necesarios podían ser o que no discurso do materialismo histórico eran os procesos dialécticos que, como eran procesos esencialmente inconscientes, podían ser necesarios. Pero o paso ao socialismo, e isto tiña claro precisamente en 1916 Rosa Luxemburg, non é necesario. En ese sentido, sí coincide con Heidegger, pero non coincide no sentido de que a liña que ve é unha liña moi lineal, moi estructural. Bien, un momentiño. Eu quería, Basilio, por favor, que nos falaras do seguinte. Efectivamente, ti caracterizaches ben, ao meu xuizo, o discurso de Marzoa e o discurso de Leite, no sentido de que ambos os dous, bueno, sobre todo Marzoa, somete, digamos, ao discurso de Heidegger a unha certa esquematización, pero é fundamental, tanto no discurso de Marzoa como no discurso de Leite, o concepto de nihilismo. No de Marzoa, na súa caracterización da sociedade moderna como unha estructura con dúas caras, a ciencia e o dereito. Ciencia e dereito, que son as dúas facianas da sociedade moderna, que coinciden en seren expresións da ontoloxía da descualificación. A ciencia reducindo o ente a homoxeneidade abstracta para ser manipulada e o dereito reducindo aos homes
a cidadáns, a abstracta categoría de cidadán, en certo sentido intercambiable, é tan abstracta como a reducción abstracta que realiza a ciencia no seu ámbito. Entón, é inherente é imposible pensar a Marzoa sen ese concepto de nihilismo, verdad? Porque o que desarraiga, o que descualifica a sociedade moderna é a que finalmente proporciona a posibilidade de que veña o socialismo. O socialismo ven no momento en que a ciencia e o dereito extreman a súa descualificación. No momento en que a ciencia somete ao mundo a unha descualificación abstracta, o mundo queda perfectamente ao servicio dun novo tipo de traballador versátil que se faga cargo da transparencia do mundo. Pero para facerse cargo da transparencia do mundo ten que o mundo previamente ter sido sometido á descualificación. E o dereito exactamente igual. O dereito vai garantir que a República Democrática convirta as propias libertades e os propios dereitos existentes na sociedade burguesa os estenda universalmente. Desa maneira, o comunismo sería a conservación revolucionaria da sociedade moderna, que é unha expresión de Marzoa. Ben, entón, no discurso de Marzoa, indudablemente, é fundamental o nihilismo neste sentido, verdad? Sin embargo, polo que eu te coñezo, gustaríame que falases da túa propia postura con respecto a estes aspectos, é dicir, con respecto a esta cuestión. Polo que eu te coñezo, Marzoa, por exemplo, sería absolutamente insensible á comunidade. A comunidade é unha problemática que non lle interesa a Marzoa polo feito de que a comunidade supón unha marca, dende o punto de vista de Marzoa, Nietzsche, Heidegger, unha marca nesa descualificación que Marzoa, no fondo, considera positiva. E a cultura, a comunidade, no fondo, na forma, supón unha marca nese continuo que Marzoa considera positivo porque é o prolegómeno do comunismo entendido ao Marx Marzoa, verdad? Entón, daí a insensibilidade, entre outras razóns, da insensibilidade de Marzoa, do propio Leite, o fenómeno comunidade, o fenómeno cultura. Por que Marzoa e Leite son insensibles, en certo modo, á comunidade de cultura? Pois por razóns filosóficas profundas, entre outras razóns. Porque marcar comunidades provistas con sustancia propia supón, en certo modo, poñer outras divinidades no trono baleiro do Deus desaparecido, non? E supón tratar de marcar o sensible, de pensar o sensible presupoñendo unha armonía no todo. Eles están en contra de pensar o sensible presupoñendo unha armonía no todo, posto que esa armonía é precisamente a metafísica que eles queren superar. Entón, dito isto, eu o que quería é que ti, frente a esta postura nihilista de asunción do nihilismo por parte de Leite, de Marzoa sobre todo, que nos dixeras que che parece, eu sei, pero quero que o digas aquí, claro que sí, porque é interesante, que che parece esta... que por da parte eres galeguista, eres nacionalista, que terías que obxetar ante este razonamento de Marzoa frente tal? É dicir, cal é a túa postura ao respecto? Bueno, vale. Unha matización, primeiro. Eu tiña o compromiso de vir aquí para falar de xente que coñezo ben, pero non de min mesmo. De min mesmo teño obriga de todo isto que en realidad xa está escrito, pero ademais publicalo, e vou retrasado, entón non o vou a compensar agora con 4 palabras. Non sei se... Eu sometería a votación democrática se compensa que lle conteste, tendo en conta que me está pedindo que fale de min. Ti non te podes escabulir, agora tens que responder. Ben,
vamos a ver, o discurso de Marzoa, como dixen, é o resultado de unha opción estructural, de unha maneira de responder a algo que en Heidegger é realmente moi importante. Si partimos, si nos ubicamos en ser e tempo, temos que ser conscientes de que, por un lado, o discurso é totalmente estructural, é dicir, que está falando do Dasein, do home en xeral, de como o home é, non propiamente do home, sino da existencia humana, entendendo que a palabra existencia é algo que se predica de individuos como calquera de vostedes, ti e eu, como dun colectivo, do que sexa. Iso tamén é formas de existencia, tamén hai unha existencia de tipo cultural ou nacional ou comunidade, que sexa, é dicir, ou simplemente dun grupo que asume unha tarefa, etc. Está falando de algo estructural. Pero tamén, posto que ten clara a dimensión de contingencia, de algo estructural que se ten que concretar. Eso foi o que, simplificando moito así, con un conceptualismo cartesiano, expresou moi ben Sartre, non? Expresou moi ben Sartre con aquelo de, por un lado, ver ao home como a xénese do baleiro, aquela expresión, aquela fórmula de, en realidad, a estrutura do mundo son pompas de aire que descomprimen el ser, non? Pero, por outro lado, un discurso que tamén se pode dicir nihilista, el non fundamenta unha ética, non a fundamenta de maneira ontolóxica, pero hai que decidir, hai que comprometerse. Heidegger, por certo, tamén o fixo moi mal, pero o fixo, proba de que efectivamente estaba convencido que había que comprometerse, e recoñece que hubo un erro, é dicir, a expresión que tamén lle dixo a Karl Löwit en esa entrevista, é que quen pensa en grande ten que equivocarse en grande. O sea, que a historicidade, e por outro lado, a historicidade, posto que é contingencia, implica a posibilidade de equivocarse. Todo isto estaba, por así decir, en Heidegger. Agora, que penso eu deso? Bueno, eu penso outra cousa, eu penso efectivamente que a comunidade é a recuperación da ágora, unha determinada maneira de interpretar a comunidade e a interpretación da ágora, porque, agora, contestándolle a un dos aspectos de Jorge, Marzoa sí cree que, efectivamente, a ágora é o precedente, é dicir, a polis é o precedente da sociedade moderna, pero eu aí estou, xa que me obligades a falar de mí mesmo, en absoluto desacordo, por unha razón absolutamente esencial. Marzoa perde o concepto de escala. A ágora é transparencia. Escala, pero agora explico, de escala, a escala na que se pode funcionar. A ágora é transparencia, e esa transparencia ten unha fórmula moi clara. De Pericles dice que coñecía os seus 10.000 concidadáns, un por un, nome por nome. Bueno, hai que dicir, 10.000 concidadáns nunha cidade que, contando os escravos e tal e as mulleres que non eran cidadás, inda que fosen fillas de cidadás, a poboación ao mellor era de 100.000, o sea, que coñecía o 10% da poboación, pero era realmente a súa conciudadanía, coñecíaos a todos un por un. Isto, evidentemente, non é posible en outra dimensión, en outra escala. Iso é o que asumimos no CIES e que é un concepto ao que Heidegger é moi sensible. É o que está, en realidad, expoñendo no texto de Construir, Habitar, Pensar. É moi sensible, pero non o explicita, non é consciente. Heidegger defende a autoctonía, defende o local, moi claramente, non só pola súa postura persoal como home da fraga negra, senón en xeral, como algo que se está perdendo, pero non ten unha visión, digamos, dinámica. Isto non se traduce nun programa. Para min sí, tradúcese nun programa, pero nun programa que, naturalmente, non podo deducir de Heidegger, que é receptivo a ese programa e que o apoyaría se alguén o explicita, pero que el non chegou a formular, nin de Marx, que é contrario a ese programa, como Marzoa. Pero isto sae en virtude de outras fontes, por exemplo, de eso que no CIES elaboramos tan claro, o concepto de autonomía de escala, a conciencia do factor dimensión. Non se pode conseguir a transparencia se non hai unha limitación da cantidade de obxetos
que figuran no espacio transparente. As árbores non deixan ver o bosque. Eso é inevitablemente así. O bosque ten que ser claro, ten que ser lictum, pero ademais é necesario que haxa limitacións. Por eso, o modelo de autonomía de escala permite que efectivamente haxa unha transparencia, unha escala pequena de comunidade e que dai para arriba construas estruturas máis societarias, se queres, máis impersoais, pero apoiadas no solo seguro, no chan da comunidade que en este caso significa simplemente o grupo humano que é autotransparente. E autotransparente implica, por suposto, tamén a transparencia que dixen que era o verdadeiro discurso de Hegel da civilización, facer a propia natureza consciente de si mesma a través da civilización que é consciente da natureza e que a fai, como ti explicaches, absolutamente transparente, dominada, eso traducido ao nivel local, ao nivel ecolóxico. Pero isto é un discurso con outras fontes, con outras procedencias. Aquí non funciona nin Heidegger, que é moi receptivo a isto, nin Marx, que é antagónico a isto. E Marzoa, con esas dúas fontes de inspiración, non pode chegar a isto, simplemente. Avísame, Basilio, que unha súa pregunta que queda por ali, temos que se cadra deixar as preguntas para despois da conferencia de Navarro. Agora unha pregunta, tomamos un café e a conferencia de Navarro. Gracias. Outra vez sobre a historicidade, gostaria de decir que, según Rorty, existe na obra de Heidegger certa contradición entre aqueles pasaxes en que dá a entender que todas as imaxes do mundo pertencen á época a que sirven, Norabuena. Nese sentido, serían como equivalentes entre sí, mentres que hai outros pasaxes en que insiste, incluso poéticamente, en que os gregos da época arcaica, os presocráticos, por exemplo, estaban máis cerca das palabras primordiales, en ese sentido, nunha cercanía máis auténtica do ser e da pregunta polo ser, etc. Entón, a miña pregunta é se desde Heidegger e sin salirse del existe a posibilidade de resolver esta tensión. De resolver a tensión, que algunhas expresións non se entenden ben, pero a tensión que eu manifestei antes, é dicir, entre o estructural e o histórico en Heidegger. Sí, pero introducindo o elemento de auténtico e inauténtico como elemento normativo. A distinción entre o auténtico e o inauténtico é unha distinción esencialmente estructural e, se me permites expresalo así, individualista. En principio, son as opcións básicas que ten o Dasein, neste caso como individuo. E claro, ti faz referencia a que, sin embargo, hai unha certa, parece que hai como unha suxestión en Heidegger de que hai unha época temprana en Grecia, o arcaico, en que aí xe hai autenticidade. Esta é a lectura que ti, isto que suxires. Eu creo que o concepto de autenticidade de Eigentlichkeit, de ser e tempo, é efectivamente moi estrutural, está moi vencellado á experiencia individual do tempo persoal, é dicir, da vida, e non é aplicable a unha sociedade tanto se é primitiva como se non é. Non é directamente aplicable. Outra cousa é que si é certo que, de todos xeitos, cando a sociedade é máis primitiva, é dicir, está menos elaborada, menos traballada, é menos secundaria, non? É menos cidade de cidade de cidade, como era a expresión de Steiner. Cidade secundaria, outra cidade. Menos cidade secundaria, que xa é secundaria, é dicir, de segundo grado, de terceiro grado, etc., pois está máis perto do individuo que é individuo dentro dun Mitsein, é dicir, individuo en comunidade, e, polo tanto, pois sí, utilizando a palabra Eigentlichkeit de outra forma que como aparece conceptualmente en Ser e Tempo, podes decir que iso é máis auténtico, pero iso non é o concepto de Heidegger tal como expón en Ser e Tempo de Eigentlichkeit. Iso é outro tipo de temática.
É outro tipo de temática que efectivamente ten relación e por iso Marzoa xa con 19 anos plantexaba que isto non se pode separar radicalmente e eu estou de acordo con el. Radicalmente non se pode separar, é unha dificultade, pero é unha dificultade que hai que resolver por outras vías e eu penso en contradicción en isto, en contradicción con Heidegger, que non intentou resolvelo, e con Marzoa, que resolveu por unha vía, eu entendo, rápida, curta, unha vía que ten moito de contacto xa do discurso filosófico, ontolóxico, co discurso empírico. É dicir, penso que hai que recurrir á socioloxía, á psicoloxía, é dicir, a outras cousas nas que tanto Heidegger como Marzoa xa renuncian absolutamente e por principio. E eu si entro nesas dimensións, é dicir, creo no traspaso das fronteiras disciplinares, pero iso é outra temática, é realmente complicada. Moi ben, moitas gracias. Pois ten 10 minutos e a...